Santa Clara está a piques de converterse por fin en propiedade do Concello de Pontevedra. O convento das Clarisas pasará a disposición pública nas vindeiras semanas, toda vez que o Concello xa rematou os trámites administrativos. O que é o traballo administrativo está feito, agora queda o gran día histórico para a cidade de Pontevedra, para todos os pontevedreses, que vai ser a asinatura da compra, a asinatura real xa da compra. En xunta de goberno extraordinaria, o Concello desbloqueou os 3,2 millóns de euros que ten que pagar a Orde das Clarisas para facer efectiva a compra. O seguinte paso xa se fará ante notario. Despois deste trámite, irá ao notario, e o notario terá que redactar os documentos pertinentes. Se podes preguntar seguro que cando vai ser a asinatura, depende ahora mesmo vai depender do notario, a prioridade que lle día, o traballo que teña. De xeito paralelo, o Concello traballa para retirar os soterramentos da zona verde do complexo. A Orde Relixiosa xa iniciou os trámites para trasladar os restos, pero o proceso será longo e lento. O primeiro paso foi solicitar o cese dos soterramentos para despois pedir a clausura do cemiterio. Aquí me parece que empezaban, según lín o documento, desde o 1900, porque as anteriores non debe haber constancia de quen é a identidade das persoas. Aínda que se fala das 15 lápidas que hai na finca, a solicitude oficial de exhumación apunta a que poderían existir entre 4 e 5 corpos por tumba.